O proxecto BioGov, celebrando a gobernanza da biodiversidade, cofinanciado polo programa Interreg Europe, está impulsado por un consorcio formado por 9 organizacións pertencentes a 8 rexións da Unión Europea. O proxecto BioGov xorde como consecuencia da avaliación realizada sobre como se están acadando os obxectivos da Estrategia de Biodiversidade da Unión Europea para 2020. Esta avaliación está a indicar que se necesita dun maior esforzo e eficacia na aplicación dos fondos FEDER para deter a perda da biodiversidade e dos valores paisaxísticos, e fai un especial fincapé na necesidade de integrar estes valores nas políticas sectoriais. A paisaxe e a biodiversidade proporcionan importantes beneficios ambientais, sociais e económicos que son a base da economía sustentable, intelixente e inclusiva que a Unión Europea pretende levar a cabo. O obxectivo que o Instituto de Estudos do Territorio está levando a cabo no proxecto BioGov é o de desenvolver e implementar un plan de acción da paisaxe que axude a mellorar a eficiencia dos fondos FEDER en Galicia, destinados a evitar a perda da biodiversidade e os valores paisaxísticos. Para a creación dun plan de acción da paisaxe en Galicia, escollouse como zona piloto o Concello de Cervantes, que reúne no seu territorio unha gran riqueza ambiental e paisaxística recoñecida por figuras como a Reserva da Biosfera e Zona de Especial Conservación na Rede Natura 2000. E está catalogada dentro da grande área paisaxística Serras Orientais, comarca paisaxística Os Ancares Caurel, segundo contempla a Lei de Protección da Paisaxe de Galicia a través do seu catálogo. Polo que se refire a melloras que se poden facer nos pastos e campas, nos pastos de altura e nas campas, pois unha cousa que se pode facer é tratar de manexar os piornais, que están moi desenvolvidos últimamente por efecto do descenso da cabaña gandeira e máis do corzo, por exemplo, por efecto do descenso do pastoreo, tratar de manexalos para evitar o fenómeno que se está producindo de perda de superficie de campas, manexalos de unha maneira óptima para favorecer as especies que viven nestes medios, como por exemplo a lebre de piornal. Con respecto ás formacións herbáceas de zonas máis altas de altura, de cumios, pois algunhas melloras que se poden facer é realizar estudios académicos, por exemplo, para coñecer o efecto do pastoreo dos ungulados de altura, do rebezo e outras especies, sobre as comunidades herbáceas de altura, como os cerbunais, as formacións de cimbro, de xenebreira, as especies de plantas protegidas, catalogadas, etc. Respecto das agras ou das formacións agrícolas tradicionais, das proximidades, especialmente desenvolvidas nas proximidades das aldeas, que aquí se chaman, en Ancares chamanse barbeitos, pois nas zonas altas, na zona do leste, están ben conservadas, están relativamente ben conservadas. Pero nas zonas medias e baixas hai unha perda, sobre todo onde se fixeron transformacións grandes no medio agrícola, hai unha perda evidente de presencia de sebes e de muros, con perda de biodiversidade asociada a estas zonas, invertebrados, roedores, lagartixas, aves, moi características destas zonas, por exemplo, no caso das aves, o picanzo vermello ou a escriventa amarela, pois habería que buscar a maneira de favorecer a recuperación na zona media e baixa da serra, do espacio natural. E, bueno, despois, outras melloras, evidentemente hai numerosas melloras que se poden facer, numerosos tipos de melloras que se poden facer para outros medios. Para estas zonas eu creo que estes son os máis adecuados. Poderíanse facer máis melloras referidas a estes medios previamente á realización de cambios agrarios, por exemplo, en
pero creo que é importante pensar na conservación en zonas altas do estado actual de conservación, no mantenimento do estado actual de conservación das zonas nas que se conservan as estruturas tradicionais. As zonas de maior valor paisaxístico da comarca dos Ancares serían as zonas altas, non? As zonas xa con hábitats xa montanos, xa que ali se conserva unha boa representación de hábitats de interese, non? De interese para a conservación. E isto vai ligado tamén a unha conservación de moitas especies escasas en Galicia e con pouca representación. Entón, isto fai que esta zona adquiera especial importancia no contexto galego, non? No contexto galego e no contexto do noroeste ibérico. Estas zonas hoxe en día están a sufrir problemas debido á perda das actividades tradicionais, non? A perda dos aproveitamentos que se facían de forma tradicional, o que fai que moitos hábitats que dependen do seu mantemento da actividade humana pois esteñan en regresión. Isto ocurre, por exemplo, coas campas, xa que hoxe en día moitas destas campas están abandonadas e a presión gandeira que se exerce é bastante limitada. Por iso pensamos que a xestión activa a favor do mantemento das campas e hábitats asociados pois sería moi interesante para a conservación de certas especies, como a lebre de piornal ou incluso a perdiz, a charrela, non? A perdiz pardilla en castelán, a charrela, e outras especies que comparten ese hábitat. Logo, digamos que xunto estes hábitats agrarios característicos, vamos a decir agrosilopastorais, pois se conforma toda unha serie de hábitats máis naturais, como son os bosques, que tamén é moi interesante que se conserve, non? E que aquí, nesta comarca, se conservan unhas boas representacións e das mellores representacións de Galicia deste tipo de hábitats. Xa dende o punto de vista estrictamente agrario, digamos, para as zonas máis agrarias, se darían nas zonas máis baixas da comarca, non? Por exemplo, zonas baixas do Concello de Cervantes ou concellos aledaños. E aquí, realmente, hoxe en día, pouco queda da estructura tradicional, non? De medios agrarios basados nunha agricultura de subsistencia na que dominaba o policultivo. Hoxe en día, basicamente, hai unha especialización na gandería extensiva de carne, o que fai que a paisaxe estea dominada basicamente por pradeiras e moitas delas pradeiras artificiais ou pradeiras que se chaman pradeiras polifíticas que son manexadas para a produción de pasto e de alimento de forraxe para o gando. Isto, nun principio, de cara á biodiversidade, ocasiona unha pérdida de hábitats, non? Que tiña a agricultura tradicional, non? Eses policultivos que eran máis biodiversos, e o que fai é que moitas veces aquí a biodiversidade se ve reducida. Non obstante, se poden facer pequenos manexos para poder manter ou mellorar esa biodiversidade. Entre estes manexos eu destacaría a implementación de sebes, non? Manter sebes, outras estructuras accesorias, non? Da paisaxe que permitan o mantemento tanto de invertebrados como de outras especies de aves ou reptís, tamén o mantemento de bosquetes integrados nese mosaico digamos, de pasteiros tamén sería bastante interesante, e sobre todo facer tamén algunhas manchas intercaladas de certos hábitats de matorrais ou breixeiras que tamén diversifican, non? Un pouco a paisaxe, non? E poden favorecer a certas especies tamén de interese. Desde este pueblo decidimos empoderarnos
Unha das cousas que fizemos foi crear unha asociación que se chama Teitos de Piornedo. Entonces, claro, estábamos moi preocupadas polo estado no que se atopan as pallozas, pola dificultade que cada vez é máis grande para mantelas. Durante 10 anos a Xunta, como Piornedo e Vic, encargouse do mantemento das pallozas, pero no 2010 parou e a partir de aí pois, están cada vez peor. Os veciños vamos facendo o que podemos, pero é complicado, cas pensións da agraria moi complicado. Hai xente que está fora e tamén pois, non pode ou non quere invertir cartos en unha cousa que está aí e que lle tes cariño, pero que ao fin e ao cabo nin vives nela, nin tes pensado facer nada con ela, nin nada. E entonces, pois, pensamos que se está perdendo este patrimonio tan importante, queremos chamar a atención sobre eso, e tamén queremos pois, poñer da nosa parte todo o que sea posible. E o que fixemos foi botaron os searos de centeo. Os deste ano, xa veréis que son pequenos, son experimentais, estamos experimentando con distintas variedades de centeo e con distintas tal, unha produción non certificada pero ecolóxica, porque abonamos con abonos ecolóxicos, temos un asesor que dice que todas as terras son boas, pero xa veréis como hai diferencia entre esta e a que se ve enfrente. E para o ano que ven temos pensado pois, facer outras parcelas máis grandes, pechalas xa con malla cinexética para que se poda utilizar durante varios anos.